Zaliev, Nemo ou Rocky, nomes disparatados que teñen entre sí relación. Son nomes de operacións policiais. Algúns en galego, outros en alemán ou latín, moitos escollidos ao chou, pero noutros hai un grande exercicio de creatividade detrás. Chamáronlle nécora. Nécora é un crustáceo, un marisco moi característico das nosas rías. Nos ámbitos policiais cambia a cousa. A nécora é o primeiro e un dos maiores golpes contra o narcotráfico. Foi nos 90. Nécora, por exemplo, está vencellada o tema do lugar onde se produceron os feitos, que é coñecido polo seu marisco. Podía chamarse Verano Azul, podía chamarse... Nomes moitas veces aleatorios, outros máis sisudos. Segundo os nomes coloquiais, faise moito uso do tema do latín, dos nomes científicos, de referencias mitolóxicas, película, unha canción. Tirando de cultura xeral, arrancou a Operación Peito. É unha parte do noso corpo, a zona alta do tórax. Simboliza tanto o cariño como a valentía. Tivemos unha operación que deuse por chamar Peito e facía referencia ás vítimas do delito, que eran mulleres que se dedicaban á prostitución. Neste caso, Peito era a diosa grega que protexía as mulleres que facían este tipo de servicios naquela época. Un cariño ás vítimas, como ocorreu no caso do neno Gabriel, foi a Operación Nemo. Era moi forofo do tema do mar e dos peixes, entón, como era un rapaciño, buscouse unha película infantil na que aparecese un pescadiño. Tamén había sentimento en Nenúfar, a investigación da morte de Asunta. Unha planta típica do país de origen da rapaza, que era China, e tamén porque era un símbolo de inocencia. Cada operación leva o seu nome, pero conforme avanzan e por motivos diferentes poden cambiar. A busca de Diana Quer arrancou chamándose Prístina. Unha cousa prístina é orixinal, pura, e por extensión é tamén moi clara. Así de claro tiñan, pero complicouse. A medida que o caso se fixo moito máis grande, que veu a UCO de Madrid para facer apoios, foi cando se lle cambiou o nome a Querpu, que era un acrónimo no que se utilizaba o apelido da rapaza as iniciais do nome do pobo onde sucedeu, que era Pobra do Caramiñal, en castelán, Puebla. Os acrónimos dan moito xogo, indescifrables para quen non está no hallo. Co nome de Zaliev acaban de desartellar unha rede de narcotráfico que tiña como tapadeira unha tenda de zapatillas de luxo na Coruña. Zapatillas Limit Edition, entonces foi Zaliev. Só repiten nome cando hai segundas partes. Pasou con Rocky, na que o detido era un tal Balboa. Houbo moitas vítimas e varias operacións Rocky, con máis entregas que a propia película. Unha vez máis, a realidade tamén aquí superou a ficción.